Que tal, señoras e señores? Benvidos a Voltas co Prato, programa de cociña en directo na televisión de Galicia. Son as 6:30 da tarde, chegou a hora de cociñar, a hora de merenda e de ir preparando a cea con esas receitas que mandades a xente da casa que sempre son maravillosas. Pero os cociñeiros, e hoxe veñen potentes, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Bruno Pena, un aplauso para eles. Que tal? Como estamos? Moi ben. Bueno, volve Bruno Pena dos cociñeiros da provincia de Lugo, non? Diu ti ben, porque senón sempre me equivoco. Asociación de Cociñeiros de Lugo. Sí. Asociación de Cociñeiros de Lugo. Bruno Pena, que tal, como estás? Moi ben, encantado de estar aquí outra vez. A última vez que viñaches, creo recordar que fixeches costela ao mel, pode ser? Con a costela con a salsa barbacoa que leva mel, sí. Verdad, triunfou, Triunfou Sí. bastante. Sí, gañamos. Gañaches. E nunca se enfrontou ao grandísimo, único, grande, inimitable Xulio de Silleda. Non me poñas tan arriba que vou mancar máis. É por iso. Estás ben? O fin de semana ben? Moi ben, sí, moi tranquilo. Bueno, pois seguro que queredes cociñar ou a xente da casa quere saber que é o que cociñamos. Imos ver que nos trae Carmen de Santiso, na Ponte Nova. Hola, chamome Carmen, nací na Ponte Nova, son do Ayuntamiento de Santís. Vou vos dar a receta de costela terneira guisada. Poño a pota ao lume, botelle aceite de oliva, troceo a costela, deixo dorar un pouquiño, botelle allo, cebola e perexil. Un vasiño de viño blanco e deixo que se dore. E logo botelle as patacas troceadas, que se coza ben, e listo. A ver que tal vos sale a vos, a min salme riquísima na casa. Xa sabemos que che sabe maravilloso. Equivoqueime eu, porque naceu na Ponte Nova, pero vive en Santiso, vive pretiño de Arzúa. Costela de tenreira, a ver. Que podemos decir diso? Churrasco. Churrasco, vale, moi ben. A min salíame tamén esa palabra. E a ti? Eu vino comigo onte. Churrasco? Sí. De tenreira? Sí, ben boa ademais. De tenreira ou de porco? De tenreira. De tenreira, Sí. vale, de tenreira. Que ides cociñar? Bueno, eu traigo unha receta moi similar á de Carmen, unha receta moi tradicional, un guisadiño de costela aí nunha potiña con verduras, viños de aquí da terra, licores da terra. Como E licores? unhas Espera. patatiñas asadas. Dixo licores da terra. Sí, Dixo licores. eu, a ver, sempre suelo utilizar coñac e cousas así, eu vou utilizar un licor de café, un licor de aquí da terra galego, e vamos a dar ese toque diferente. Como que un toque diferente? Como que un toque diferente? Julio está temblando. Vamos a ver, xa. a outra vez que viñaches e dixeches mel e costela. Bueno, vale, pero licor, café e costela... E vai da man. O sea, ten moito país, porque é moi noso, pero tampouco queremos meter... Unha boa comida, sin un bo licor ao final. Vale, pois xa vai no medio, no teu Pois caso. xa vai no Ao medio. final, sí, pero no medio. E ti que vas facer? Pois eu vou facer un sándwich. Ala! Madre mía. Xa estamos come especial, un sándwich. Vou facer un sándwich, vou facer unha receta de aproveitamento. O que pasa é que como aquí non teño sobras, non trouxen as sobras do churrasco donte, vou facer Aquí o único que sobra eres ti. vou facer unha costela asada ao forno. Ajá. E vou aproveitar despois esa carne para facer un sándwich. Vale, exemplo, si ti estás na casa no verán cos amigos ou cos veciños ou con quen sexa, faz churrasco e che sobra algo, podes facer a tua receita. Hai que darlle unha voltiña, pero sí, despois Sí. te explico como habría que facer. Perfecto, vale, pois veña, rapaces, chegou o momento a cociñar, eu vou con Bruno, veña. Moi ben. Contame, rapaz, como Bueno, pois eu nada, empezando un pouquiño de lume a isto. Ajá. Que facemos? Vamos a dorar a costela, como ben dicía Carmen, aquí na mesma pota, un pouquiño de aceite de oliva, non demasiado tampouco. Bueno. Un pouquiño só para dourala, non? Sí. Selala un pouquiño. Sí, eu que faigo, neste caso, utilizo unha fariña de maíz, polo tema máis que nada, do tema dos alérxicos que a veces nos atopamos e eso, para que non conteña o glute. Vamos mover isto para que se vexa ben na casa. Para que non conteña glute. O que facemos é unha capiña moi fina, o que non queremos é que empape na propia humedade da costela e dámoslle para que se dore. Ese é o máximo. Ese é o máximo. Polo máximo, porque simplemente peche, non? necesitamos forza para que se dore e non deixe que se escapen os xugos internos que ten a propia costela. Perfecto, por certo, recordarlle a xente da casa que nos está vendo o de todos os días, o de todas as semanas, señoras e señores, podedes chamar, O Voltas co Prato, vai aparecer aí o teléfono en pantalla, podedes chamar para comentar o que queirades, queredes falar do churrasco, queredes falar da tenreira, queredes falar do porco, do que queirades, como facedes vos, 664-483419 e imos repartir cartiños, como todos os días, da semana de todo o ano no Voltas co Prato, 50 euros dunha vez e 50 doutra, así que chamade, por favor, que estamos aquí para falar con vos e ademais encántanos. Veña, selamos. Selamos e ahora vamos a introducir as verduras. Ajá. Para que vayan collendo ese sabor dos azúcares que vai deixando a carne no fondiño da pota. E aquí metemoslle ceboleta, Ajá. metemoslle pemento. Ola. O sea, todo verdura moi daqui. Moi daqui, Moi todo moi daqui. daqui.
Perfecto. Buah, cheira moi ben, Digo eu, por que botas as verduras? Para que vaya xa collendo o xugo da tenreira? Boto as ahora porque o que busco é que perdan ese agua que teñen as verduras, que non lle quiten sabor á costela, e ao mesmo tempo, eso, o que ti mismo dices, que se vayan impregnando un pouquiño tamén co sabor cos azúcares da costela. Perfecto. Vale. Que lle botamos tamén un pouquiño de jengibre, vale? Sí. Porque lle dá como un toquiño así a limonada, un toquiño Un pouco cítrico. particular, non? Botarlle xenxibre ao... Sí. Xa non é tan daqui. Xa sabes que eu son particular, non? Sí, o home é así, botalle licor café e xenxibre. Hai que deixalo, vamos ver o que fai Xulio. Super tradicional. Super tradicional. Perdono ao señor do sándwich, Perdono ao señor do sándwich queixándose do tradicional que é o outro. Xa, a palabra é gallega de todo o sándwich, Bueno, pois vou facer un bocadillo. Bueno, mira, eu teño a peza inteira, vale? Vale. Botei un poquinho de sal e pimenta negra. Salpimentaxe simplemente. Salpimentado. Entón, agora, o que teño que facer é sellalo ben. Ajá. Vamos a facer un paquetiño. Vamos a dar 2 voltas porque o que queremos é que non se seque. Porque vai botar A huilla, non? co Vai forno botar o baixo. seu xugo. Claro, vai botar co forno baixo 2 horas e media ou así no forno, vale? 2 horas e media no forno. Isto, repito, como as cousas que se fan así no forno despacio, nunha cociña de leña. Un tal, podes deixalo aí e olvidaste. Poñémoslo olvidarte tampouco. Olvidarte tampouco. Sí, pois poste un pavo destes, Sí. pero para 2 horas e media ou 3 horas. Pos un pavo, 2 voltas co prato Eso e é. xa está. E para que non se nos seque, botámoslle medio vasiño de auga. Isto xa fixeches algunha vez, O que? Isto de poñerlle auga así... É que a auga poñolle sempre porque a humedad que surge de evaporarse a auga fai que non se nos seque. Bueno, chegou o momento de chamar a nosa convidada do día de hoxe, que eu quero que veña a ver estas cousas que están facendo os dous cociñeiros. Que pase, por favor, Carmen, nacida en Pontenova, unha Pontenova, pero que vive en Santiso. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Carmen, que tal? Como estás? Moi ben. Moi ben? Sí. Que tal? Así que és da Pontenova, pero vives en Santiso. Nacín na Pontenova. Naciches na Pontenova. Pertenece a Santiso. Ah. O Ayuntamiento de Santiso. Ah, vale. Eu pensei que eras do Concello da Pontenova. Non. No. Do Concello de Santiso. Ah, vale, ti eres dunha parroquia de Santiso que se chama Pontenova. Pontenova. Vale, estaba eu equivocado entón, vale. Pois vamos ver que é o que ten por aquí este home. Este Veña, vamos alá. cociñeiro. Pois mira, Carmen, benvida, primeiro. Eso. Encantado. A educación ante todo. Hombre, claro, Eso, que ¿no? tienes hecho vendida. No, Bueno, así. Mira, aquí teño outro trociño de carne que botei simplemente un poquinho de sal e pimenta e tapei no vou meter no forno. O forno suave, uns 140 graus así, Sí, un par de horas ou 3, o que lle faga falta. Vou ir tanteando hasta que este que se despaga casi. Que nos sobrou o churrasco da víspera que decíamos, pois podemos facer o mismo, pero botándolle máis cantidad de auga, incluso que teña contacto Pa que non se seque. incluso que teña contacto ca carne. Porque despois o que queremos é medio desfacela para facer este... Sí. Vou facer un bocadillo. Moi ben. É que ti non sabes que vai facer un sándwich coa tenreira. Sí, algo in por aí. Sí, que che parece? Pois vai che gustar, No, que che saberás como che vai parece, gustar. Carmen? Di a verdad. Pareceme ben porque son cousas novas que E experimento. aquí estou bueno. pochando ceboliña que vou utilizar para acompañalo tamén. Depois aí Vou facer dimos unha sabe ben ou salsiña. non. Ya, claro, despois cando probes xa... Despois Xa cando damos probes xa me diría. dis. Claro. Vamos ver a Bruno. Veña, vente conmigo, Carmen, vamos ver a Bruno. Hola, Por Bruno. favor, pasa por aí. encantado. Aí está. Bueno, eu traigo unha receta máis tradicional, porque eu facer unha costela con un sándwich non a veixo, verdad? O sándwich sempre Casa. foi de No, xamón con e queixo. jengibre. Sí, sempre, e tes razón. Eu traigo unha receta tradicional parecida a que ti me comentabas. O que fai é dorar as verduriñas, doradas coa carne, logo lle vamos a añadir uns licores, neste caso licor café e un pouquiño de viño galego tamén, un mencía, e despois añadimos un caldiño de carne. Espera. Dixeches moi por riba o do licor café. Explícalle a Carmen. Porque non coín o do licor café. Carmen, Non somos... coiches o de licor café ca Non, carne, é verdad? a primeira vez que Eu o tamén. Así estamos. Que o explique. Todos os días aprendemos. Pero é tradicional, Somos galegos, normalmente sempre se utilizan bebidas de fora, brandis de outras partes de España. Por que non utilizar un licor noso, un brandy noso? Neste caso, pois un licor café, ten esa parte doce, ten esa parte de alcohólica, combina moi ben, o vamos a ver ao final. Dámoslle o aprobado, de momento. Sí, de momento sí. De momento, a ver como Depois está. no sabor e xa E as falamos. patatas o que vamos a facer, Carmen, é metelas no forno. Vamos a meter unhas patatas asadas co Así, caldo sin da pelar, carne, simplemente sal e unhas pouquiñas de especies, eneldo, allo e perexel e o forno. Aí van estar moi ricas. Eu A creo ver, sí. que non se ve na casa. A ver, si se poden ver así mellor. Van a estar Aí, moi ricas, a sí. xente. Sí, sí. Mira, aí están, ves? O que fixo Bruno foi coller o caldo, non? Sí, da fixemos- carne que xa tiñas preparado de antes. Sí.
Fixemos un caldo previo cos osiños de... Bota un pouquiño. Cos osiños de tenreira. Aí está, ves? Aí está que está moi rico. Facemos un caldiño para que colla esos, tamén saborada a propia tenreira. Ajá. Entonces, nada, esperamos que che guste, Sí, Carmen. Eu creo que te vai gustar, Despois porque, probamos. claro, a competencia neste caso tampouco non é moi... Sí, a competencia non é boa. Non, porque despois hai problemas. Carmen da Pontenova no Concello de Santiso. de Santiso. De momento, a quen ves mellor dos dous? Cal dirías ti que pode gañar? Nos van poñer celosos. No, eles cobran por non celarse. Di ti, Ti tens que dicir libremente que despois vas ter que decidir quen gaña. Tamén mirando aquilo, non sei. Xa, hai que mira un pouco mal, Xulio, verdad? No, eu miro sempre ben. Xulio mira un pouco mal, Arbe. Eu miro sempre Hasta la ben. cinta non irá polo outro. Carmen, tenme que dicir un dos dous. Este. Sí, este. Bruno. Despois cambia, Despois xa cambia. Sí, despois cando probe... Xa verá, O Bruno Estou de seguro. momento vai ben. Sí. Bueno, vamos a dar un aplauso a Carmen da Pontenova que está connosco, que se vai sentar na zona de sufridores. Pralo, Carmen, pralo a sentarse, por favor. Moi Que ben. grande, Carmen, do Concello de Santiso. Creo que tedes que ir ao forno os dous. Sí, pues senón non se fai. Se non se fai. Claro. Vale. Xulio, ti vas meter no forno? Vou meter no forno o equivalente a 3 horas a 140 grados. Vale, que é a costela. E a costela, A carne. salpimentada. Vale, perfecto. Pero pola outra banda, Bruno vai meter no forno as patacas, Sí, señor. creo. Eso dixo. As miñas patatas van ir ao forno durante uns 30 minutiños a 200 grados. Pois xa está, veña, vamos a abrir os fornos, veña, os fornos do Voltas co Prato. Abrimos os fornos, por favor, metemos a comida. E agora que soy o pavo, cando este... Aí está, que soy o pavo. E mentras eles siguen, eu vou contar 4 cousiñas, porque cociñar con costela de tenreira é sempre boa idea, señoras, señores. Asada, ao forno ou mesmo guisada, resulta unha auténtica delicia. Supoño que é normal, a costela, sexa de adiante ou de atrás, un corte ou outro, é a boa das nosas tenreiras, perdón. E como elas, non hai nada igual. Por certo, dato curioso, cando facemos costela de tenreira á grella é cando lle chamamos churrasco. E niso, que vos vou dicir, somos grandes expertos dende hai uns anos. Pero aínda que parece mentira, esta sapienza é cousa de antes de onte, xa que a técnica de churrascar a carne sobre unha grella importámola da Argentina e o Uruguai. E sí, evidentemente trouxeron galegos retornados e dende os anos 70 agromaron por Galicia inteira os churrascos, restaurantes monoprato dedicados en costela e alma a facernos felices. E sí, hoxe falo de costela de tenreira, así que non vou entrar no famoso debate dese preferides tenreira ou porco, iso xa o falamos outro día porque o asunto igual causa algún que outro trauma. Por último, que sigo falando, lembrade ir pola festa do churrasco en Covelo, levan xa 40 anos de troula e por ese mesmo camiño van en Láncara coa súa feira degustación da tenreira galega. Bruno Pena, ti churrasco ao forno, cómelo ou non? Eu non son moi partidario de churrasco ao forno. Eu tampouco, eu tampouco. As cousas teñen que saber o que teñen que saber. Aí está, aí está, a licor café. A jengibre. A jengibre. Bueno, pois chegou o momento, Fran, do licor café, vale? Chegou o momento do licor café. Añadimos os licores, Vale, iso que é? o licor café. Licor café era? Sí. Botáchelo moi rápido, A ver, Pois bota o viño logo despacio para que te recrees. Vale, é un pouco de viño. E un pouquiño de viño, vale? Bueno. Costela, verduras, incluso botaches un pouco de xenxibre. Agora botoulle licor café e viño, non? Sí. Que viño é? Un mencía, un viño galego. Un vencía, todo 100% do país, como lle gusta a ela, Bruno. Bueno, pues mira, vamos dar 50 euros gracias a ti. Veña. Vamos a ver se está atenta a xente na casa. Por 50 euros, que licor lle botou Bruno á súa costela? Que? Café. Licor que? Licor café, Licor café, non? De Ourense, ou non? Era de Ourense, sí, precisamente. Sí, É de Ourense, sí, sí. Por 50 euros xa podes chamar ao teléfono da Voltas co Prato. Licor café é o que lle botou Bruno á súa costela. Xo digo eu e todo. Como cheira ao mencía ahora. Sí. Pois unha vez está soltando xa todo o alcohol do viño e abrimos as ventas, e dos licores, que vamos a facer? Añadimos o caldiño, vale? Vale, máis caldo vas botar. Vale, pois botamos o caldiño. Añadimos o caldo de tenreira que tiñamos. Entendo que o fixeches pois con osos de tenreira Sí. ou aproveitado doutra ocasión, non? Sí, señor. Cando vamos ao xunto do carniceiro, os osos de rodilla, os osos do fémur son as partes que máis coláxeno nos dan, e sempre pedilos, non nos cobran nada por eles. Atentos na É un casa. caldo caseiro moi barato. Osos de xeonllo, de que máis? Dixeches? Do fémur, a parte do fémur, a caña, logo, e a rodilla, é o que máis coláxeno nos deixa. Moi ben. E agora tapámolo con un papeliño
nunca o tapamos con un texto. Atención, con papel. Por qué? Por qué? Porque isto nos vai axudar a que se evapore a agua, pero que nos queden aí os azúcares realmente da verdura, da carne. Mira pa Xulio que atento está, non sabías esta, Quedaste esparvo, Quedaste esparvo, Trucazo na voltas co prato. Mirade con que cara quedou o pobre Xulio, anonadado. Pero non acabei de escoitar a Petrificado. explicación. A explicación é para que os azúcares lle queden, hasta entendín eu. Quedan os azúcares, entonces non nos perde. Está con ese doce. Non nos perde, paras o papel, no? Paras o papel. Os vapores se van por aquí, pero que realmente o sabor queda aí dentro. E se o tapamos con un testo, se vos fixades, cando levantamos o testo sempre nos cae agua, non? Sí. Pois esa agua acaba caendo dentro e acaba aguando a salsa. A ver, eso por os sándwiches non che vai facer falta, que é seco. Vamos con Xulio. Os sándwiches non che fai falta, oiches, dixo, Xa oín, Con sándwiches Como che che fai mola, que me... Bueno, veña, vamos alá. Eu teño por aquí unha tixola que puxen a quentar, ves que se empeza a fumear, Sí. porque vou empezar a marcar o queixo que vou utilizar por meu sándwich, que neste caso é un queixo brie. Un brie. Vale, porque dora moi ben e porque a mí me gusta moito. Amigo. Moi ben, moi ben. Entón, por É un outro bo lado... queixo que ademais acompaña ben, verdad? Nos Sí, sándwiches, porque eso nos bocadillos. vamos a axudar con un pouquiño de aceite, non vai a ser. pero moi pouquiño. Ajá. Aí está. vamos Preparando o queixo brie, Xulio, non voltas co prato Vamos a baixar para o un seu pouquiño aquí. sándwich. Sí, porque é simplemente marcalo para que teña esta cor dourada, ves? Ajá. Hai que recordarlle á xente da casa que o sándwich que está facendo Xulio é de tenreira, Sándwich de tenreira. De costela. De costela de tenreira. Pode ser unha receita de aproveitamento. Estamos na casa, sobra no churrasco ou temos de algunha comida familiar. Podedes utilizalo. Neste caso vai botar. Hai que regeneralo de maneira que se hidrate un pouquiño, para que se hidrate un pouquiño, pero sírvenos despois quitando un yoso. pouquiño de auga, explicou el, un pouquiño de auga no forno, en papel de aluminio, xa está, regenerámola, non? Eso é. Moi ben, que máis Bueno, lle vai entón aquí botar temos un pouquiño de maionesa. Como ves, abrí un tomate e quitei a pulpa por un lado, que vai ir no sándwich tamén, e a carne piqueina para mesturala ca maionesa, unha cucharadiña de mostaza e un pouquiño de salsa pernis. Isto vai no gusto, podes utilizar solo mayonesa, sin mayonesa, un pouquiño de sal e aceite. A salsa xa un pouco ao gusto, non? Eso é. Do consumidor. A min esta é unha salsa que me parece que vai ir moi ben, é unha idea que dou eu. Son como medio botiño pequeno de mayonesa, unha cucharadiña de mostaza, unha cucharadiña de salsa pernis, desta que hai nos supermercados tamén, e un pouquiño de tomate neste caso. Eso que vas facer, vas untalo pan. Isto voulle botar, é así un sándwich destes gochos. Ten que ser xenerosa. Ten que ser, claro, ten que ser xeneroso porque é o que lle vai dar o toque á carne. Mira que ben a recende xa a mostaza. Guai, que isto, por exemplo, hoxe, luns, ves aquí, están os compañeros do equipo, ves co teu sándwich, co teu bocadillo. Claro, e te lo papan. De tenreira. E te lo papan. E claro, aquí despois, xa sabes, ademais xa sabes que esta xente, mira, precisamente o que está con esta cámara, ese come. Sí. Puah, este come que é un animal. Pois seguramente o sándwich iba a comer. O guiso de Bruno, non sei. Quen sabe, quen sabe. Imos repartir cartiños que hai xente que está chamando desde a casa. A ver, Victoria de Cambados, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Cañota, como estás? Moi ben, e ti como estás? Eu cada día mellor como o boviño. Cada día mellor. Bueno, mira, que che parece o sándwich este que está facendo Xulio con costela de tenreira? Xulio sempre é moi original, pero vai escarallalo o sándwich por botarlle a mayonesa. non por botarlle a costela, non. Non por botarlle a costela, por botarlle a maionesa. Pero oiches, Victoria, se ti non che gusta con maionesa e lle queres botar ketchup a costela, podes botar ketchup, Ou salsa do churrasco tamén. Aí está, ou a chimichurri. Tamén vale. Ou unha folliña de lechuga solo polo medio un tomate na casa, xa está. Sabes que pasa? Eu, como din un colega meu, o verde xa o comeu o porco. Neste caso a tenreira. No, pois valle moi ben. Eu estou con ela que lle vai moi ben un poquinho de... Bueno, Victoria, a ver, vamos a intentar xogar polos 50 euros. A ver, que licor lle botou Bruno á súa costela? Eu penso que foi licor café. Correcto, 50 euros, 50 euriños. Pero podes facer un comentario sobre o licor café? Sí, podes, claro. A ver o que dis. Espera. Deixame ir xunto a Bruno. A ver, comentario sobre o licor café de Bruno, a ver. Mira, vamos a ver. Despois dun bo plato de costilla, se lle botas un cachiño de tarta de Santiago por encima, e de ali o licor café co dulce, non coa costilla.
Eu xa decía. O licor café co dulce nunca costele, xe cho dixo. Nunca costilla. Bueno, temos que probar, hai que dar unha oportunidade. Pero, Victoria, vamos dar o beneficio da dúbida. Eso. Por señor, por supuesto que sí. Vámoslo probar a ver que tal está, vale? Vale. Veña, un bico xigantesco. Venga, un Chao. abrazo. Gracias por Chao, chamar. Chao, chao. Venga, chao, chao. Momento pavo na Voltas co Prato. Están as dúas cousas no forno. Por un lado temos a costela de Xulio e polo outro lado temos as patacas o acompañamento de Bruno Pena. Vámonos sacar todo, non? Sí. Veña, vamos alá. Abride aí. Mostradelle a Galicia o voso talento. Vamos alá. Canto leva a túa carne no forno? 3 horas. 3 horas. Onde van, Bueno, increíble, Pasa o 3 tempo aquí na horas, televisión que dá gusto, Pasa, 3 horas. cando se está ben, estáse ben. Estáse ben. E as patacas de Bruno canto tempo pasaron? Pois casi 30 minutiños, Pois parece que foi Dios, pero foi ao mesmo tempo, Un que outro. Pero mira, a costilla xa está asada e mira. Mira que lle sale o oso limpo. Mirade aí como lle sale o oso. Sale Tá a o xente, limpecito. hai unha señora aí no público que se acaba casi de desmayar, Mira, ves? Ao cheirar isto. Ves, está como se tiveramos asada e regenerada, pero que a diferencia que mira. Buah, como se desfaz. Buah! Vou ir falar co público agora, vou ir falar co público desto porque, de verdade, isto merece falalo coa xente, María, vamos a ver. Ai, Dios mío. Carmen, de verdade, Que che parece a ti eso? Como que non sabes? Pero ti viches como sacou daí a carne do forno? Sí, en 3 horas isto pasou rápido. Sí. Foron, 3 horas televisivas, pero ben, non? Sí, perfecto. Perfecto. Ti tes ganas de probalo todo? Sí, sí. Vale. E pois opinari. E ahora que o estás vendo, cal che pinta millor? O sándwich. Como? Que non se entero o outro. Como dixeches? O sándwich. Escoita, a vida é dura como o cañoto de verdura, verdad? Jolito. Cando menos esperabas... Zasca. A ver que pensa esta señora. Pregúntalle a Como se Argelia. chama vostede? Argelia. Argelia, como o país. Exactamente, sí. Argelia, a ver, vamos a ver. Ti, que o estás vendo desde aquí, cal che aparentaba así millor dos dous pratos? Eu iríame coa costela, coa... O licor café de... Sí. Costela ao licor café. Sí. Pero é porque a vostede gusta o licor café. Moito. Ves? É dulce, claro. Ves? Así ando sempre. Pois andar non anda que está sentada. Non, xa, ahora sí, pero despois a cabeza, non sabes? O tomar moito licor. Bueno, que teñen boa pinta as dúas receitas, verdad? Estupendamente, xa o olor xa... Verdad, o olor sí. xa se nota. Hai que vir ao programa para cheiralo, verdad? Exactamente, Bueno. hai que verlo. Moitas gracias. Vamos a dar un aplauso a Carmen e a Argelia que están falando connosco no Voltas co Prato. Ai, que maravilla de xente que temos sempre público aquí. A ver, Xulio, querido, quero ver o sándwich. Ves como, Quero como ver me o sándwich. repuxen, Como tornaron as cousas, Como tornaron as cousas. Cambiou Bueno, o asunto. Pois bueno, Ponte ti mira, aquí, ponte aquí. Xa marquei. Por favor. Ai, O sándwich con unha poquinha manteiga, o pan, os dous pans, entón agora vamos a empezar ca montaxe. Mira, Vale. vamos a botar unha poquinha da salsa, esa salsa que dicías ti, non? tampouco lle vamos a botar unha barbaridade, non vai a ser que descarallemos os sándwich como... Xa, ahora que vas en cabeza, ahora que remontaches. Mira, botamos uns poquinhos brotes. Ajá. Esto pode ser brotes ou lechuga ou que se queira. Claro, recordamos, como decía Victoria polo teléfono, dicía, ai, o da mayonesa, pois vai no gusto. Claro, eso vai no gusto. Vale. Agora botamos estas pulpas de tomate que tiñamos por aquí. As pulpas que pelaches todo, non? Antes. No, non pelei, simplemente quitei as pulpas e piquei a carne pa salsa. Ajá. Vale, Eso. perfecto. E agora vamos a botar un poquinho de pepinillo. Espera, eu creo que isto ten que ver Carmen. Sí, pero eu sigo montando. Sí, bueno, pode seguir, veña. Carmen, vente Paco, veña, vente Paco. Corre, un aplauso para Carmen, da Pontenova, Santiso. Carmen, tante vendo na casa que che sonaba o móvil, Sí. Verdad? E puxo nun silencio. Eso non igual, ves? Mira, Isto agora é poñémoslle Mira pa aí, mira que costela sabe. de ternera. A presentación é bonita. É bonita, Ves? verdad? Pero xa verás que ben sabe tamén. Oye, a presentación non sei. É o plato todo para min. Ou é para Ti o que repartir? queiras. A presentación non sei, pero debe de ser o plato máis grande que fixo desde que empezou o programa. Porque nunca o fixo tan contundente. Sería porque viña eu. Claro. Porque viñaches ti, vente, vamos falar con Bruno, vente. A ver, Bruno, que fixo por É aí? que Bruno está aquí, o pobre, moi concentrado. Moi Pois concentrado. eu, nada, eu cortei a Mira. costela, agora
puxen outro pouquiño remollo aquí na salsiña que habíamos feito cos jugos, non é unha salsiña realmente. Deixe-me cheirar. Podes cheirar, pecano. Que? Perfecto, Ese guiso de costela de tenreira que fixo Bruno Pena con licor café, mencía. É que de verdade, mira que ben, mira que presentación. Que decoración. Ves? Sí. E agora que faz, Carmen? Agora vale pasar mal, Agora, que teño que facer, que tens que facer? Sabes de que trata este programa? De comer. Pois xa... Agora tens que probar. Aproveitar. Vas comer? Sí. Pois veña, vente para aquí. Pero un bocadinho, non me dei o plato inteiro. Non, o plato inteiro por repártelo cas amigas, se queres. Depois xa non ceno Con cando xa a cas casa. amigas, sí, home, sí. Ponte aquí. Ponte aquí. Podes ir probando xa, se queres, este. Moi ben. Podes ir probando este, agora vai traer Xulio o sándwich. E, por certo, pregunta de concurso para a xente que está na casa vendo o a voltas co prato. Vamos alá. Por 50 euriños. Quen fixo hoxe un sándwich de costela? Cal dos dous cociñeiros fixo hoxe un sándwich de costela? Teñen aí o teléfono, 664-483419. Quen dos dous fixo un sándwich de costela? Quen? Eu. Ti que? Ti quen és? Velo aí. Pero ti quen és? Xulio. Vale. De donde, De Silleda. Vale, vente Paco. Veña. Que? Como vamos? Carmen, ven. A carne está buenísima. A carne está boa. Vamos repartir cartos, que xa hai xente chamando a voltas co prato. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Con quen falamos? Con Alba, Alba de donde? de Fene. De Fene, moi ben. Ferrolterra. Gústame moito, moi bonita Ferrolterra. A ver, Alba, contame, por 50 euriños, que che vou mandar ali pa Fene directamente pola AP9. Quen fixo hoxe un sándwich de costela de tenreira? Julio. Correcto, 50 euros. Que marchan para Fene. Muy bien, gracias. Gusta a tenreira a ti? Bueno, regular. Non sei moito de carne. Non eres moito de carne? Bueno, pues mira, a carne acaba de che dar 50 euros. Mira como é a vida, verdad? Ya. Un bico para ti, vale, Alba? Gracias. Gracias por chamar. Chao, chao. Chao. Ai, Que decisión. Carmen, parroquia da Pontenova, Concello de Santiso. Concello de Santiso. Hoxe cociñamos tenreira, a costela de tenreira. A costela de terneira. Dous pratos espectaculares. Sí. Por unha parte, ademais a xente da casa sempre digo que é unha pena que non o cheire porque cheira moi ben. Por unha parte temos o sándwich de costela de tenreira que fixo Xulio, Sí. con moitos complementos. Está a xente salivando por aquí detrás. Sí. E polo outro lado, Pero verdad? Comín eu que eles quedaron sin nada. Que se fastidio. E polo outro lado temos a costela de tenreira guisada de Bruno Pena que levaba licor café e mencía. Vamos coller as maus dos dous concursantes enfrontados. Están todos preparando, están todos esperando. O que gana, o que o elija, O que gana quiere. algo. Sí, E o outro perde. Sí, exactamente. O prestixio do Voltas co Prato, O prestixio do Voltas co Prato, Que é moi importante o prestixio nesta televisión, neste programa. É fundamental. Carmen da Pontenova. Sí, de Santos. Bruno ou Xulio? Xulio ou Bruno? Quen gañou a Voltas co Prato do día de hoxe? Xulio. Xulio co seu sándwich! Saltou a noticia! Saltou a noticia! Carmen, pasáchelo ben? Sí, moi ben. Moi ben? Un bonito recuerdo, sí. Tens que volver outro día, vale? Se me invitado, sí. Estás invitadísima. Moitísimas grazas por vir, vale? Gracias a vos. Bruno tamén, como sempre, moitísimas grazas por vir. Grazas É todo a vos por invitarme. é todo un placer terte. Xuli, vémonos mañá. E nos marchamos, señoras e señores. Mañá hai máis quen anda aí, máis a voltas co prato. Quedan agora coa actualidade da hora galega. Chao, ata mañá.